Ola, que tal estades? Eu son Carlos, son o rapaz que está encargado detrás do canal de Cousas, unha canle destinada á música, en principio. E hoxe están aquí porque na pasada edición ganei o premio a mellor vídeo musical e encomendarme que fixera un vídeo detrás de cámaras, non? Un making of do meu proceso creativo, que cámara uso, focos, micros, guión, que fago, non? Para facer os vídeos. Bueno, para empezar, eu creo que o máis importante de gravar vídeos pois é ter unha cámara, un móvil, algo que che deixe gravar, non? A día de hoxe temos unha pila de posibilidades, non? Quero dicir, hai móviles por moi pouco presupuesto, probablemente xa teñades móviles que graven mellor ou tamén como a miña cámara, cas súas limitacións, porque ao final unha cámara é unha cámara, e tamén é diferente unha cámara de fotos que gravando vídeo que unha cámara de vídeo, non? Pero, o sea, o principal é ter unha cámara. Despois, outra cousa que me parece moi importante dos vídeos, sempre me pareceu, vamos a acercar así un pouco porque isto gosta bastante, unha cousa que me pareceu sempre moi importante dos vídeos é ter un bo audio, porque non é o mismo estar escuitando, pois, así. Cando estaba triste, escuitaba música, animaba que recoller o audio así. Neste caso, están usando o micro inalámbrico da marca Rhodes. Casi é tan importante ter un audio bo como un vídeo bo, porque ti si tes un vídeo pois, en 1080 ou algo así, si tes un audio malo que o acompaña, pois todo resta. Pero si tes un vídeo máis ou menos e un audio bo, pois ese vídeo máis ou menos acaba sumando. Daquela eu recomendo vos que teñades un bo audio tamén. Antes utilizaba un micro moito máis profesional, é un S-Electronics, bueno, un micro un pouco máis careiro que teño polo meu traballo, non? Porque son músico e despois todo este material que vos vou enseñar, pois o teño non só por YouTube, sino polo meu traballo. E enchufaba unha interface, a Focusrite Scarlett, daí enchufaba ao Logic Pro, que é un programa que teño de pago de Apple. Pero que pasa, eso era moi tedioso porque tiñas que gravar aí, comprimir aí e tal. Si o audio é moito máis profesional, pero de coller, enchufarte, facer así, facer e estar sonando, pois para min é moito máis guai. O sea, prefiero baixar un pouco a calidade que ter aquí o pé de micro, o cable tira a mesa tal, non sei que, non sei cuánto, exportar, despois enclaquetar o vídeo co son, non me molaba. E isto sería o meu setup, non? Teño aí un monitor, o micro inalámbrico, a miña cámara que é unha Sony A7 II, o trípode, e un foco, que eso é o seguinte punto do que vamos a falar, a iluminación, porque tamén é moi importante. E sobre todo, en cámaras que non son así de moita calidade, a iluminación dache un por mil, non? Eu recomendo moito que non gravedes ca luz, igual ahora non se nota, pero ca luz da sala, non? A que che peja desde aquí, sabes? Porque se estás grabando así, pois isto é a luz da miña habitación, non? En plan, así dis, claro, ahora está seteado para o foco, non? Isto sube juízo e tal, e non sei que, e tes máis luz, pero as sombras como que veñen desde arriba, moi feo, moi feo. Daquela, ahora mismo están alumbrando, pois unha lamparita de Ikea que teño aí tirada e depois unha lámpara que tiña pois, de cando vivía na miña casa. Daquela vamos a encender o foco, tin e tin. Daquela o conto xa cambia un pouco, non? Como podedes ver, como podedes ver, aquí está un foco e por ali hai outra bombilla. Antes usaba máis focos, usaba 3 puntos de luz, digamos, non? Outro que sobre todo que teña un fondo negro, pois que che marcara a silueta. Sí, está moi guai, pero despois, ahora de ser práctico, prefiro ter aquí un foco no estudio, esta estética como máis de sombra, máis marcada e tal, e ao final, para comunicar, a min é a que me sinto máis cómodo. Realmente non fai falta ter todo este equipo que teño, porque ao final dediquei a fotografía ou vídeo durante un tempo, e eso, pois claro, a hora de gravar vídeos para YouTube, pois tes unha cámara profesional, tes micros profesionais, tes moitas cousas que cando empecé, o sea, isto fai anos para min era impensable. Era gravarte co teu Samsung de 100 pavos e tirando, pero eso non ten que ser un impedimento, no, para gravar. Sí, dache unha calidad, pero a calidad sin contido, sin un bo contido, de que vale? De nada, sabes? Eu podo ter aquí
unha cámara de cine que ao final a calidade desa cámara supera o meu contido por todos os lados. Así que non vos frustredes porque isto co paso do tempo vai chegando, non? Ao final tens que invertir, obviamente, pero como todo, non? Ti se tes algo que te interesa e tes un soño, tens que ir a por el. E agora vamos falar dunha parte así un pouco tamén importante que é o acondicionamento do teu estudio ou donde graves. Isto antes era unha habitación normal, o sea, como a que tes ti na tua casa. Co paso do tempo, pois fun acondicionando un pouco, eso, como eu sou un músico, pois facía me falta un sitio como para ir a estudiar. Aquí ao lado teño un sofá, que isto está moi guai, porque aparte de descansar así un pouco, en plan chill, cando xa estás un pouco cansado de estudiar ou de gravar ou de editar, chupa moito eco pola espuma. Despois, no fondo, como vedes, teño unhas espumas que, ollo, non aíslan de fora. O único que fan é que as ondas non reboten tanto e quitan eco dentro da sala. Pero isto non fai que se estás tocando aquí unha batería os veciños non se che queixen. Na miña canle tedes o proceso de como transformei, digamos, o estudio de ser paredes blancas a ter aquí os panéis e pouco máis. Unha vez que gravamos todo isto, temos que coller a tarxeta e pasar ao ordenador e no ordenador pasamos a programas, no? A software. Con que traballo eu? Eu traballo con Apple desde fai anos e uso dous programas, basicamente. Para audio uso Logic Pro e para vídeo uso Final Cut Pro. Son dos programas de pago, pero para min é unha das mellores inversións que poden facer porque unha vez que pagas esas cantidades, desenténdeste. O sea, vanche metendo actualizacións e titas programas aí sin ter que andar pagando licencias de cada ano, cada mes ou cada cual. Tema música. Hai música sin copyright por aí adiante, sobre todo no apartado en YouTube tedes un apartado de o teu estudio e dentro do teu estudio tedes unha biblioteca de centos e centos e centos de cancións sin copyright por estilos, por xéneros e por sentimentos, creo recordar. Está aí a vosa esquerda, se mal non recordo, e está moi guai. Eu creo que é moi importante que usedes música porque a música transmítenos sempre a outro lado, non? No meu caso, transmíteme o que quero comunicar. Ti non podes estar comunicando algo triste e ter o Dan Saco Duro por riba, igual que non podes estar comunicando algo feliz e ter o Requiem de Mozart que queres morrer, non? E agora, o proceso creativo. Como fago eu para pensar os meus vídeos, sobre que vou tratar, sobre que non vou tratar. Realmente isto a xente para aí como super croquis, preparar o seu vídeo e tal. Eu son bastante desastre para eso, sempre fui bastante desastre cos meus procesos creativos e o meu mellor amigo é o móvil. O móvil para min é o meu mellor amigo. Por qué? Porque igual que cando compoño, tel o móvil a man e cantas a nota de audio e tal, non sei que, e járdalo aí. Pois aquí é igual, eu teño unha idea, dixo, quero falar de mellores discos en gallego. Pois hai veces que o preparo un pouco, como pode ser os vídeos das Tanxugueiras, que fixen aí un vídeo explicando un videoclip delas, e aí sí que me tuven que informar, tuven que facer un pequeno guión, nun folio, tal, de que falo, de que non falo, e listo. E despois hai vídeos pois que me sento, sei moi ben do que van a falar, en plan, penso antes, en plan, bueno, hai que falar desto, e métome na cámara e empezo a falar. Así é que ahora dun vídeo de 5 ou 8 minutos, igual están grabando 31 minutos ou 40 minutos e despois teño que recortar porque son un chapas. Pero eso, basicamente, como que poño un blog de notas, de listas, de ideas, no, en plan, cover de tal, cover de cual, análisis de tal tema, estaría guai facer tal cousa, pero despois non penso en plan, bueno, vou empezar, sabes, non escribo, vou empezar pola introdución, despois vou tal, despois vou en cual, eso xa o penso na marcha. Así que, peña, anímovos a que participedes no Youtubeiras 2023, os premios de YouTube de Galicia, donde hai moita money, moita pasta que podedes ganar e invertir en facer pois, o vosso setup moito máis profesional e ter cámaras moito máis chulas e tal. Pero sobre todo, conocer a unha comunidade de peña super guai. Así que eso nada, moitas gracias por ver este vídeo para a Rede A Nosa.